Hola, que tal? Boas tardes. Bueno, graciñas por convidarme aquí a esta maravillosa charla sobre o documental, que me encantou, por certo. E eu, pois, bueno, vos logo tocade os temas que queirades, pero eu teño aquí varias preguntas. A min o que máis me chamou a atención ao ver o documental foi, claro, foi unha escolla moi heteroxénea de escolas, non? O que quero saber é se tanto os nenos que teñen o entorno galegofalante como todo o contrario, os que están en núcleos totalmente castellanizados, son conscientes do que hai fora. É dicir, a súa realidade nese cole, nesa contorna galegofalante ou o contrario, pero se saben o que hai por fora. Ou o descubren cando marchan á universidade, é así. Empezamos por aquí e facemos así... Ben, eu son Miru Capara, veño do IESP do de Burela e en primeiro lugar agradecer ao Consello que nos convidaron e a Cristina que fixera este maravilloso documental que nos presenta unha realidade, a realidade da lingua onde medra a lingua, que, como ti dis, hai outras realidades. Eu creo que hoxe en día que sí, que son moi conscientes. Son moi conscientes porque todo está globalizado, as redes sociais funcionan moitísimo, entón son perfectamente conscientes do que hai fora e do que eles teñen. O que sí notamos é que cando entran dentro do equipo de dinamización, empezan a facer as actividades que se fan nos centros, sobre todo a certos rapaces, sí que experimentan unha transformación. É dicir, unha vez que participan nas actividades, eu estou pensando concretamente na radio escolar, sí é certo que experimentan unha transformación e que, aínda que vexan a realidade que realmente hai fora e que é moito máis castelán falante que a súa propia realidade, teñen a forza suficiente, sobre todo o orgullo e a dignidade suficiente para o mellor aguantar eses embates, non? É dicir, se non teñen esa experiencia detrás, é moito máis difícil aguantar. É moito máis difícil aguantar. Pois eu son Sara Varela e veño do Cran Nosa Señora do Faro e a nosa contorna é totalmente rural. E as nosas escolas están en parroquias nas que hai, a poboación, como sabemos, no rural, agora é a que é. Entón, dentro do conscientes que poden ser, tendo en conta que temos idades de 3 a 8 anos, sí que creo que son conscientes polo feito de que dentro do noso proxecto educativo e dentro un pouco do proxecto lingüístico entra tamén a parte de que se cuestionen moitas situacións da súa realidade nas que non están recibindo o dereito a que sexa na súa propia lingua. Eu, por exemplo, moitas veces na aula atópome que falamos de cousas que fan nos seus momentos de lecer, por exemplo, e a veces dime que fun a este restaurante e non estaban en galego a carta, por exemplo. Ou porque outro día fomos a tal sitio e esta persoa falaba en castelán. Ou así, entón, sí que van cuestionando certos entornos do seu día a día e valoran que ao mellor que algúns deles podían ser na súa lingua e non o son. Incluso nosa mirande parte do alumnado sí que entra falando galego, pero alumnado que sí que non o fai, eu veixo na miña escola e dime, Sara, a que xa me estou facendo maior, porque agora xa falo algo de galego, verdad? Xa me estou facendo maior, e pois sí, estás mellorando, e veno como unha aspiración persoal de chegar a falar galego. E, bueno, hasta o punto que poidan ser conscientes, claro, porque chegamos hasta os 8 anos, pero creo que aí na infancia tamén é moi importante ese aspecto. Bueno, pero un logro, non? Que teñan esa visión de que xa sei galego. Sí. Seguimos. Bueno, eu como aquí representante de familias, son Sonia da AMPA do CEIN de Barouta. Bueno, grazas tamén por nos convidar a este coloquio e a participar nesta presentación. Eu, continuando un pouco, porque nós tamén somos unha escola de primaria, entón continuando un pouco tamén o que decía Sara,
percibimos que se van facendo conscientes pouco a pouco, pero ao mellor estos 6 ou 7 anos ni siquiera son conscientes de que cambian. Están falando en galego e saltan e mesturan con castelán e ni siquiera son conscientes dese cambio, ni siquiera perciben a diferenza entre o que están falando eles e o que lle falan compañeiros. E despois tamén vanse facendo conscientes. Ti creas unha burbulla de galego, ao mellor, na túa casa, no teu círculo máis próximo, pero empezan a chocar moi pronto porque esa burbulla é moi reducida e choca enseguida na socialización na escola co resto dos compañeiros nos que escasean absolutamente, ou seja, o nivel de desgaleguización é brutal e empezan a percibir pois iso enseguida, ou sea, ao mellor 6, 7 anos, e tamén empezan a través de proxectos que se desenvolven na escola en galego ao longo de todo o curso, que son proxectos internivel, con outros nenos, con outros niveis entre distintos ciclos. O feito de ser en galego tamén é como pois eso, a canción que inventan eles, que deseñan eles, non que eles compoñen, que eles escriben os versos, como que o fan en galego é que tamén é un valor que recoñecen, vamos, que valoran, que non sei, que levan consigo tamén. Vale, eu estou aquí polo IES Félix Muriel, reitero as grazas. Bueno, non concordo con que sexan moi conscientes do que hai fora, polo menos os meus adolescentes non. Os meus adolescentes, cando saen de Rianxo, de repente din, Sofía, tiñas razón, existe a diglosia, ou Sofía, tiñas razón, mírame raro, ou Sofía, chamáronme radical independentista en medicina porque entrei falando galego. Entón, toman conciencia do que hai fora cando saen de Rianxo. Mentres están en Rianxo, non. Están nunha burbulla. Da igual o que ti lle contes, unha vez que chegan á realidade e cando asumen esa realidade. E para esa realidade é para que aí é onde insisto eu nos triunfos da normalización lingüística, da historia normalizadora do meu instituto, porque eses son os nosos triunfos, as armas que lle damos para manterse na lingua fora de Rianxo. É dicir, para min é un orgullo cada vez que volven ao centro, cada vez que volven a contactar con nós, que veñan e volven pelexando por manter eles, ser eles activistas da lingua fora de Rianxo. Entón, convértense eles nesa semente da que falábamos ao principio, esa semente agroma cando saen de Rianxo. E a min iso pareceme, vamos, o maior éxito do noso centro. Non só se manteñen cando van a estudar fora, senón que incluso hai ese feedback de retorno ao centro, non? Por iso creo que non son conscientes mentres están ali respondendo a esa pregunta. Bueno, nada, outras cousas quedan por eso. No, pero acaba si queres. No, sobre iso, no, para que continuemos. Vale. Moitísimas grazas, pois eu son Alejandro Fernández, son exalumno do CPI Vise da Saleta. Sí que estou bastante de acordo con Sofía, porque a min pasoume, cando me fun para Ourense, eu, pois, viña, pois, eso, de cea, coñecíaste con todos, e era, pois, eso, como falar coa familia. Así que, ao chegar, ves que o 90% da xente mírate como falas galego, en plan, por que hablas gallego, ou cousas así, chocache un pouco ao principio, a ver, eu xa digo, tiña 14 anos cando fun, entón, pois, sí que se choca un pouco que como, bueno, pois eu falo galego, pois, porque me gusta, porque me expreso en galego, pero sí que gustaríame, deberíase facer máis a normalización do galego nas cidades, sobre todo. Tamén, como non facer non digo prever, facerlle ver aos rapaces, os máis novos, os máis cativos, facerlles ver que, pois, fora do, sobre todo no rural, fora do rural, fora do galego que todos coñecemos e que todos falamos, fora deso, pois, hai moita xente que non fala galego, que se vai extrañar porque fala galego, xa non digo discriminar, pero sí que me teñen dito cosas bastante feas por falar galego, entón, pois, é moi, un pouco
como decilo, un pouco frustrante, que a ti che guste, ou, por exemplo, a min gustame moitísimos grupos de música en galego, ensinarlle unha canción a algunha persoa e dicirlle que diga, está ben, pero que o mal é que está en galego. E como, se está ben, que da igual que este en galego, está ben, xa está. Pois iso, sí que hai un pouco de... non chegaría ao punto de discriminación hasta certo punto, despois obviamente hai extremos, pero sí que se vas falando galego vai haber xente que, sobre todo cando eres adolescente, teña 19 anos, pois eso, entre os 15 e 20 anos, que che vai dicir, e por que hablas gallego? Pois, claro, sí que é máis normal, e iso é unha cousa que a min gustaríame que nos centros se puxese máis a vista do día, que isto pasa. Tamén, obviamente, dinamizar o galego, sobre todo nas cidades, porque sí que vexo que no rural, obviamente, está moi extendido o galego, pero nas cidades, xa digo, Ourense e este tipo de cidades, non está tan visto o galego. Non é tan común que se dé unha clase no que todos ou a meirande parte fale galego. E pois hasta aí a miña opinión. Moitas grazas, Alejandro. Concordo totalmente co que acabas de decir. Son Belén Escariz e veño da burbulla da outro extremo, da burbulla castelán falante, onde os nenos non son nada conscientes. Concordo co que decía Sofía. O seu idioma, o idioma natural, a lingua natural que ali é o castelán. Non coñecen para nada a realidade de galego falantes porque está desaparecido do seu contorno. Como se decía no vídeo, en estas vilas que están cerca das cidades e nas cidades, o castelán está aí en período de desaparición. O entorno juvenil e infantil non se desenvolven esas linguas. Entonces, para eles, justo hai unha falta de consciencia do que hai fora. Agora xa fai tempo que non o facíamos, pero unha das actividades que se facía no equipo de normalización precisamente era un intercambio co CEIB de Taragoña. E, bueno, para os de infantil, para o alumnado de primaria era un shock que todos os nenos falasen galego. O sea, eles... É o que din os meus alumnos no vídeo. Somos os bichos raros que falamos galego. En Rianxo non son bichos raros, pero para en Moaña, o que di, e concordo con el con que hai que adiantarlle a estes rapazes galegofalantes, cando falamos da emoción e cando falamos de competencia, a parte que estivo todo o tempo presente nos vídeos en onde se fala da valoración da lingua, dos prejuicios que todavía existen, de como fortalecer ao alumnado galegofalante, pois é algo que ten que ser abordado desde o equipo de dinamización con moita fortaleza e desde o equipo de profesorado. Bueno, se me permites, eu creo que a normalización non é só cuestión do equipo, ni moitísimo menos. A dinamización, sí. A normalización é de toda a comunidade educativa, pero non só, é das sociedades. É que as escolas soas, o ensino só non pode. É imposible, é inviable. E antes no vídeo alguén dixo isto non vai de política. Sí, vai de política lingüística. Non vai de partidos políticos, pero vai de política lingüística, por suposto que sí. Hai tres piares na normalización: as institucións, as asociacións e os individuos. Entón, se os individuos, se hai individuos con actitudes positivas, se hai asociacións que claramente sosteñen a normalización da lingua, que é o que falla, entón? Que é o que falla? Porque a min doume moitísima tristeza ver todo o que contou Pilar aquí, doume moitísima tristeza, porque resulta que en 2007 existe unha cousa que se chamaba a planificación lingüística nos centros, aquel libriño, se vos acordades, coa guía de Agustín Fernández Paz, de Ramallo e de Anxo Lorenzo, os tres, que concretaron aí o Plan Xeral de Normalización da Lingua, e que todas nós, Tina, eu, todas fixemos eses proxectos lingüísticos tal cal, veñen aí todo deseñado, e que está aí todo, hasta hai modelos de enquisas, está todo, absolutamente todo, e fixémolo.
Tiñámolo feito en Rianxo desde entón, cada 4 anos, que, por certo, distinguíase moi ben entre o plan sociolingüístico de centro e proxecto lingüístico de centro. Había unha distinción clara, que o decreto de 2010 acabou con ela, intencionadamente, porque sociolingüística era outra cousa, igual que se acabou co concepto de normalización. E que diso estamos falando. E a realidade actual é unha consecuencia diso. Entón, eu sei que isto vai en plan positivo, e quero que vai en plan positivo, pero, por favor, a ver, partimos dunha realidade que botamos a andar en 2007-2008 con eses primeiros proxectos lingüísticos e que hoxe, no 90% dos centros do país, ninguén sabe o que é un proxecto lingüístico. Que botamos a andar o TIL, 2009, Coordinadora Galega, o TIL como camiño para o plurilingüismo inclusivo. E agora vémolo como a cousa máis innovadora do mundo. Que va, non hai nada novo, estaba todo feito, pero veu algo en 2010 que acabou con todo o que se estaba construindo. Se non analizamos iso agora, de nada vale o que falamos a partir de agora. Temos que saber con que fortalezas contamos. Dicía Agustín Fernández Paz que había que analizar a historia lingüística de cada centro e de cada equipo de normalización e a contorna, e a partir de aí construir. Pois eso é o que temos que analizarnos. Que pasou nestes 12 anos? 11 levo eu en Rianxo. Que pasou nestes 12 anos? Eso é o que temos que enfrontar. E eso é política lingüística. Non partidos políticos, política lingüística. Xa soltei o meu speech, xa me vin arriba, como di Cristina. Perfecto. En relación a isto que estabas comentando, bueno, tamén moitos dos vosos centros, as conclusións que sacan despois deste documental é que, bueno, o mellor as que se propoñen é que haxa máis referentes galegos, que haxa máis entretemento en galego. Como está agora mesmo, que está influindo agora mesmo máis a casa, que che falen en galego ou en castelán na casa, ou referentes logo que tú pasas dos teus pais e logo ves a Auronplay en castellano e xa te pasas ao castelán? Como está nivelado agora mesmo iso? A ver, eu penso que o primeiro referente, supoño que nas escolas de primaria o gran así, é a familia. O micro. A lingua materna é a lingua que ti aprendes na casa. Despois está claro que a presión social é moi grande, porque todo o que efectivamente é lecer na actualidade, todo relacionado con videoxogos e con todo iso, pois a presenza do castelán é aplastante. Despois, en canto a crear referentes, pois claro que é importantísimo crear referentes, pero para que o mellor ti, para crear referentes, pois ten que haber un traballo para que ti tamén te fixes neses referentes, porque senón para ti non significan, non teñen significado como referentes. E se non hai ese traballo anterior, eu creo que non serve de nada. Efectivamente, desde os centros é moi difícil que os centros educativos só poidan conseguilo. É dicir, ten que haber efectivamente unha política lingüística para toda a sociedade. Efectivamente, antes había máis, e hoxe non a hai para a sociedade. É dicir, vémonos bastante sós. En canto de que, bueno, que estábamos falando de que si son conscientes ou se non son conscientes do que teñen fora, Burela era, e digo era, ainda é algo, pero non é tanto como era o paraíso lingüístico que era. Vale, entón, eu dixen que son conscientes porque xa a algún lle custa, pois, implantarse no galego e non moverse do galego, non? Xa non é... Vémolo, por exemplo, que viuse aí no documental claramente o uso dos galegos que fan os caboverdianos. Os caboverdianos terían facilísimo, e de feito para eles o galego é fácil porque veñen do portugués e do crioulo que ten tamén base de portugués, sería moi fácil utilizar o galego, e non o utilizan moitas veces polos prexuizos lingüísticos que teñen os daqui. Eles incluso o teñen moitas veces máis, porque
o mellor ven como unha lingua que lles é máis fácil o ascenso social, non? E para eles é complicado. Isto hai 40 anos ou 30 anos non pasaba. É dicir, eu recordo rapaces caboverdianos, a comunidade caboverdiana que había hai 30 ou 40 anos, é que todos falaban galego. É que todos se metían no fútbol ou socializaban en galego. E hoxe cada día é máis complicado. Entón, temos que traballar, pero non podemos traballar, efectivamente, non podemos traballar sós. As asociacións, efectivamente, poden facer moito, de feito, hainas, pero necesitamos galeguizar a sociedade. Non necesitamos só galeguizar o ámbito educativo. Niso xa estamos traballando, e niso, en moitos centros, xa somos conscientes. Pero a sociedade, eu creo que a sociedade cada vez é menos consciente porque hai moitos anos que non se fai nada nese sentido. É dicir, non hai campañas que había antes, non hai iso de fomentar o orgullo pola lingua, non o hai. Entón, iso creo que é o que está fallando. Non sei se ten que ver con iso ou non, pero as cifras que vemos son, nós tamén fixemos un estudo sociolingüístico haberá 2 ou 3 anos, e os resultados que dá tamén son peores que o que fixemos. Non o fixemos ao mellor hai 4 anos, pero sí, hai anos dentro do equipo de dinamización lingüística, e os resultados efectivamente non van a mellor. Entón eu dicía que sí que son conscientes, porque tamén os mesmos rapaces que traballan no equipo de dinamización, os mesmos que traballan na radio, ás veces tamén xa experimentan un pouco en Burela mesmo, ser un pouco os raros ou ser un pouco os que levan os abandeirados do galego. Entón, por iso digo que é necesario darlles armas, darlles recursos, darlles seguridade, darlles dignidade, darlles orgullo, para que eles poidan aguantar, e de feito aguantan despois os embates que poidan sufrir do castelán. Pero con o que facemos nós sós, non chega. Está claro que non chega, porque hai moita xente, é dicir, a sociedade son moitos, como se dixéramos, moitos grupos de idade que xa non manter o influxo do sistema educativo. E sobre esas franxas de idade tamén hai que incidir, porque están incidindo nos nosos rapaces. Entón, hai que incidir niso. E iso, desde os centros educativos, sí que é certo que facemos campañas e facemos cousas con toda a sociedade, no noso caso con toda a sociedade de Burela, pero chegamos a un campo reducido. Iso tiña que ser algo planificado e algo moito máis amplo. Ese é o meu modo de ver. Pois, na nosa situación, é certo que o alumnado está con nós 5 horas ao día, pero durante a semana, pero despois todo o que fai case sempre é acompañado da familia. Entón, para nós é moi importante ofrecerlle ás familias recursos que hai na nosa lingua, porque ainda que hai poucos, sí que os hai, e tamén que reflexionen sobre cal é a situación actual dela. Por iso participamos, por exemplo, en campañas que incluso salían no documental da iniciativa Xabarín, facéndoos conscientes tamén da importancia do mundo audiovisual. Ou, por exemplo, ali temos a Fundación Eduardo Pondal, que tamén sai aí, toda a carga cultural e de propostas que teñen de lecer neses ambientes, que as familias sexan conscientes de que os teñen ás veces achegados á súa casa, e que poidan disfrutar na súa lingua en galego, e que sexan conscientes tamén de cara a onde estamos tirando, porque a pesar de que estamos en contornos rurais, a realidade é que xa se está atendendo moito nas casas ao castelán, e moitas veces por descoñecemento. Entón, por aí é tamén un poquinho por onde intentamos tirar, non só do que se fai na escola, que tamén é moi importante, pero intentar que as familias tamén sexan conscientes do que hai aí fora, e de que poidan aproveitar o que se fai, e o que non se fai, que se solicite, reivindique o que teñamos que facer. Añadir unha cousa antes de continuar, ya que moitos nenos e nenas no documental din que cos abuelos que sí que falan galego. Entón hai como unha xeración aí no medio que é a dos pais que quedou aí no aire, non? Entón tamén
claro, que rompe e que vai no que diste que tamén hai que informar a familia de recursos para, bueno, pues un pouco que volvan a entrar en contacto eses nenos, non? A ver, nós o que percibimos na comunidade, digamos, de familias é que hai unha desidia na preocupación pola perda da transmisión do galego. Quero dicir, moitos deles xa son galegofalantes entre adultos, pero as crianzas dirixense en castelán. A familia é o principal, é o primeiro grande referente para todas as crianzas, co cal se ti de pequeno e pequena xa percibes que teus pais a ti se dirixen de outra maneira, ti aí xa estás comenzando a facer un balance, non? De hai algo que vale máis e hai algo que vale menos. Hai moitas familias que simplemente ni sequera son conscientes de que están facendo iso ou de que os seus rapaces deixan de falar galego non é tan grave, non é algo tan importante, non pasa nada porque pase iso. Porque despois, contido cultural, entretemento, non é que sexa tan abondoso como en castelán, pero hai moito, está habendo un esforzo moi grande de moitísimos creadores en audiovisual, en internet, en música, en literatura infantil e juvenil, pero as familias teñen que querer utilizar eses recursos. O programa Apego no Concello de Ames, que forma parte desa rede, ofrece moitísimo entretemento, ofrece teatro, ofrece concertos, actividades, simplemente xuntanzas de familias para xogar, pero hai que ter desde as familias incentivar que descubran que eses recursos están aí e que poden seguirlles falando galego aos seus fillos, igual que falan cos avós, igual que falan entre eles, igual que falan cos tíos, que non deixen de falarlles aos fillos, porque a min é algo que me sorprende enormemente. O sea, a porta da escola, escoitar aos pais que son todos e que a inmensa maioría son galegofalantes e aos seus fillos e fillas non se dirixen en galego. É algo que non acabo de comprender. É algo que non é fácil, non é bo de entender. Sí, está claro, xa creo que xa o dixo a Real Academia Galega, no? que se parou, que se rompeu a transmisión interxeracional. Estes rapaces cos que empeza o documento audiovisual son exalumnos de Rianxo, exalumnas, e eles, no audio completo que me mandou Cris, eles reflexionan sobre que son a última xeración do instituto normalizados. E máis, chegan a decir que agora o meu sobrinho, a miña sobrinha, só falan castelán. Eles mesmos ven esa ruptura. E que é algo tan evidente todo isto, o sea, non lle poñamos nomes técnicos, porque isto é a realidade mesma. Que pasa? Sí, nos podemos facer. En Rianxo temos Rianxo Fala, que ademais da radio era un proxecto, unha páxina que era falaron, falamos, falarán, non? E a nesta línea, porque xa detectamos isto na última análise da contorna para elaborar o último proxecto lingüístico de centro hai 4 anos. Xa o detectáramos. E detectáramos, como ben contou a compañera, a perda de falantes. Pasamos, cando eu cheguei a Rianxo, tiña unha única alumna castelán falante en 6 cursos de terceiro da ESO. Agora, pois, a porcentaxe, xa dixen a Cris que non sabía decirlo, pero a razón de 5 ou 6 alumnas por aula, vale? Que sucede? Pois sucede que, e volvo outra vez á política lingüística, a normalización ten 2 camiños, o da competencia lingüística e o da identidade. Entón, agora todo vai. Fortalecemos a competencia, como se coa competencia fose todo. Non, non. É que hai outra parte, a outra cara da moeda, a identidade. Nos anos 80, en Reino Unido, empezouse a falar de conciencia lingüística, que non é nada radical dos galeguistas, é do Reino Unido anos 80. E entón, deronse conta que había moi malos resultados, non só na lingua estranxeira, sino tamén na propia, pola forma en que estaba desenvolvéndose o currículo. E entón decidiron que tiñan que desenvolver a conciencia lingüística do alumnado, construir unha conciencia ben estruturada no seu alumnado. E iso significaba 2 vías. Por unha parte, competencia, pero pola outra, identidade. E significaba, ademais, integrar a partir da propia, da minorizada, non da hexemónica. Por qué? Porque, evidentemente, se eu, de repente, a lingua minorizada, como decían as compañeiras, non está en ningún sitio, porque o problema é para que me serve o galego? Por iso a escola non podemos, porque a normalización ten que ser en toda a sociedade. Para que me serve o galego? Entón, se de repente non é ambiental,
non é natural, como dixo alguén aquí, non é ambiental, non, que motivación teño para aprender? E se non teño motivación non aprendo, sin motivación non hai aprendizaxe. Mentres que se a aprendizaxe se produce tanto para os galegofalantes como para os castelanfalantes, a alfabetización e a aprendizaxe se produce en galego, entón, cando saes, o castelán, como lle pasou a miña filla nada máis empezar a escola, nun mes estaba falando castelán. Entón, ese é o problema, non? E a familia non é consciente diso por como estamos dicindo aquí unha e outra. Porque non hai normalización na sociedade. Entón, competencia lingüística ao acabar a eso en galego e en castelán igual. Ni siquiera iso se cumpre. Oxalá se cumprira, pero eso non se cumpre. Pero que o outro, xa nin falemos de identidade, nin falemos, porque iso é perigoso. Entón, eso é que estás, como decíamos menos, coméndolles o tarro e impoñéndose o galego e todas eses calotes, falacias, fakes e todo iso, non? Entón, ese é, para mí, o verdadeiro problema. A conciencia lingüística, pero a conciencia que ten que ver coa parte de identidade na sociedade galega. Hai un proceso de desgalegalización total. E podemos disculpar e decir movimentos migratorios, redes sociais, urbanización, globalización, o que queiramos. Se houvese realmente unha política lingüística de verdade interesada en que isto fose de outra maneira, sería de outra maneira. E por iso, ademais, vemos a Europa detrás apoiándonos nisto, porque non sei se vistes os borradores dos novos currículos, pero tamén todo o que saiu das competencias e do Marco Común Europeo de Referencia para a Lingua desde 2018, o que temos aí é que a Europa basea a súa identidade no plurilingüismo, que debe ser inclusivo, non plurimonolingüismo. Por tanto, e integrando a partir do propio. É dicir, máis leis non necesitamos, máis legislación non necesitamos, máis teorías e mundos non necesitamos. Necesitamos actuar onde temos que actuar. Realmente, sí que estou moito de acordo co que se dixo, pero unha das maiores cousas que sí que vin desde que era moi pequeno, tendo dous irmãos de 30-31 anos, sí que hai unha brecha xeneracional bastante grande, e sí que fixeime moitísimo que antes sí que se invertía máis, por exemplo, no tema do dobraxe en galego. Xa, en videoxogos sí que nunca vin moito, pero sí que vin algún sí que dobrado ao galego. En series, en películas, que siga vendo a día de hoxe, sí, pero moitísimo menos. Xa digo, recordo a típica cinto VHS de unha película de hai 1000 anos dobrada ao galego, sí que vía que se invertía máis. Eso sí que, a día de hoxe os rapaces, un rapaz como a mí, é dicir, ou máis non, ou igual algo máis maior, como sexa, como a min, chega a súa casa e se non fai a comida, o que fai é colle, saca o móvil, o pon na tele e ponse a ver Twitch, ou ponse a ver o seu streamer favorito, o quen sexa. Se a día de hoxe se invertise máis en, se hai alguén, algún streamer ou algún personaxe destes galego, apoialo máis, cada vez máis, porque darlles ese apoio cando son xente que a día de hoxe tú velos e dices, si, é xente de recuncho, que ten aí o seu público, 15, 20, 30 persoas, apoialos máis, darlles máis, como por así decirlo, como máis favor a que darlle máis ao seu favor, para que se vexa máis a día de hoxe a lingua galega, porque iso, nas películas, nas series, no lecer sobre todo, porque si, a familia neste caso é importante, quero dicir, tú desde pequeno, teus pais che falan en galego, e teus avós che falan en galego, teus tíos e teus primos che falan en galego, case a forzas solo acabas falando con bastante xente en galego, se tes unha familia bastante grande, pero no momento no que alguén da tua familia, no momento no que te relacionas con esa persona en castelán, xa sexa, porque esa persona relacionase, xa hai como unha pequena brecha. E se tú vas ampliando esa brecha é que, mira, eu falo cun familiar que fala en castelán, pero despois é que teño amigos tamén que falan en castelán, e entonces, eso, vais facendo un ciclo, e vais facendo unha bola de neve moi, moi grande,
e acabas falando, mirando parte do teu tempo castelán. Así que, xa digo, se aínda por encima, no teu tempo de lecer ves castelán, estás metendo moito castelán no teu corpo, quer dicir, non está mal, obviamente, quer dicir, non estou falando en contra do castelán, cuidado, pero sí que se invertise máis na dobraxe en galego, máis libros en galego, é dicir, libros que se salen en castelán, salen en catalán, e salen en vasco e salen en galego. Porque eu, por exemplo, hai unha saga que me gusta moito, vina en castelán, hai en catalán, obviamente hai en inglés, pero non hai en galego. En ningún sitio encontrei en galego. Así que, sí que o meu, e con isto xa acabo, o meu ver deberíase invertir máis no tempo de lecer en galego. É o que digo. Bueno, Alejandro nos está dando aquí unha receta estupenda e que ten que ver co que dixo Sofía, é dicir, fai falta unha planificación seria e rigurosa, tendo en conta todos estes datos que non fai falta que lles contemos a ninguén, porque todo o mundo é consciente da desgalecización, da perda de falantes e de todo este bola de neve que está medrando día a día, que non sabemos se vamos a ser efectivamente os últimos que ensinemos a falar ou que xa o enterremos. Entonces, o que pedimos todos é unha planificación desde as institucións que aborden todos estes temas, é dicir, que aborden a impresión en galego desde primaria. Sabedes que a área de coñecemento do medio antes, despois os ciencias naturais, creo que desde a Lei de Normalización Lingüística do 83 ou do 90 é en galego. É imposible atopar fondos documentais sobre o currículum en galego. Podemos atopalos en catalán, en portugués, en inglés, perfectamente, pero en galego non. O sea, os nenos galegos aprenden sobre animais, solo animais. De animais hai 1000 cousas en galego, pero de calquera outro tema que queirades investigar, relacionado coa bioloxía, relacionado coa física, relacionado con miles de cousas que lle interesan, non hai. Eso non o van a decidir as editoriais de por sí a facer a súa inversión, pois eu que quero normalizar, pois vou invertir o meu patrimonio en publicar en galego, non. Eso ten que vir desde o ámbito institucional. O sea, cantas películas en galego se estrenaron este ano? Mamás, cantas veces pudestes levar aos nenos e as nenas a ver unha película en galego? Cero. Este ano, ano pasado. O sea, cantos anos levamos que non se promociona a dobrase para pequenos? Pois eso é unha decisión institucional. O lecer, bueno, pois nada. Todas estas cousas dependen de unha planificación seria que queira cambiar o rumbo que está tomando a lingua. E, desde logo, o tema da identidade, é dicir, non só competencia, tamén o valor da lingua galega e ser conscientes do que lle pasa a nosa lingua, do que lle está pasando. Ten que ser un interés institucional e ten que ser obxecto dunha planificación. Non sei se queres aportar algo máis, porque eu estou seguindo a orde, pero se queredes interrumpir Non sei, agora mesmo non. Vale, nada, pero digo, agora ou cando sexa, que estamos seguindo unha orde para que todos faledes un pouco, pero que científicos para interrumpir. Eu con todo este tema da identidade tamén estaba pensando que varios rapaces e rapazas din no documental que se falan galego é para protexelo. É que isto é maravilloso, que non, pois que sí, saber que hai que conservar a nosa lingua, a nosa historia, a nosa cultura, iso está maravilloso. Pero aí salta o tema da identidade, non? Eu quería saber se as vosas, as actividades que levades anos facendo nos vosos centros, conseguides ou notades que na súa cabeza hai algo máis que falar galego para protexelo. Se notades que de verdad lle inculcades ese amor por a lingua, esa identidade. Estamos por dentro.
creo que cunhas máis que con outras, non todas funcionan igual. Creo que, como aparecía no documental, pois tamén hai que ir adaptándose ás circunstancias, aos datos que vai habendo pois co paso dos anos, non? Eu creo que hai actividades coas que sí, coas que diría rotundamente que sí, que sí que se lles dota dun, é dicir, do orgullo suficiente como para iso, para continuar falando galego durante todo o resto da súa vida, falen o que falen os demais. Hai actividades coas que sí. Hai outras que contribúen, sí, de alguma maneira, pero que non son tan relevantes. Entón, eu vexo que as actividades escritas, por exemplo, están moi ben, contribúen a que eles melloren a súa competencia lingüística escrita ou incluso o seu rexistro formal, pero creo que as que máis importancia teñen son nas que lles faz falar. É dicir, aí son, eu creo que, ao meu modo de ver, cando máis interiorizan a lingua como súa, non? Entón, eu, no noso caso, onde vexo máis transformación é nos alumnos que van á radio, por exemplo. Porque na radio non só utilizan a lingua oralmente, na radio aprenden moitos referentes. Entrevistan a moita xente que son referentes da cultura galega e non da cultura galega, pero sí que lle serve a eles para moverse nese medio e moverse nesa lingua, no galego. Entón, aí sí que vexo que é unha actividade transformadora. É dicir, os alumnos que van á radio, e isto non se consegue dun día para outro, non se consegue dun mes para outro, isto son anos. É dicir, é un traballo de anos, é dicir, unha actitude ou as actitudes non as podes cambiar en meses. É un traballo de fondo e de constancia, que é o que pouco a pouco ves que vai transformando a súa maneira de pensar e que vai transformando os seus prexuizos en seguridades. Entón, eu hai actividades que sí, que vexo que poden transformar. E hai outras que contribúen, pero que non as considero tan importantes, que contribúen a outras facetas ou a outros aspectos da lingua, pero non tanto a interiorizala e adquirir esa dignidade e ese orgullo para falala sen importarche o que os demais pensen, que ao final creo que é o que máis fortes os fai. É dicir, que estén tan seguros do que fan que non pensen en facer outra cousa. Non sei, eu creo que sí, que esas actividades serven para moito, pero incido tamén no que decían os meus compañeiros, de que eu, cando nos poñemos a explicar sobre sociolingüística ou a falar temas de sociolingüística na clase, que parece que é un tema que tampouco está hoxe en día moito mellor de importancia nos currículos, pois seguimos máis ou menos igual. É dicir, non melloramos nada. É dicir, canta prensa temos en galego, cantas cadeas de televisión temos en galego, cantas emisoras de radio temos en galego, canto cine temos en galego. Entón, hai moito que cambiar nese sentido. É dicir, ti podes facer que un rapaz este orgulloso de falar galego, pero despois toda a súa vida non a pode desenvolver en galego. Non a pode desenvolver en galego porque ti non estás dotando a sociedade diso que serían as súas necesidades lingüísticas, é dicir, poder ler varios xornais en galego, non só os que hai, ou poder ir ao cine en galego, ou poder facer o que lle dé a gana en galego. E non pode facer o que lle dé a gana en galego. Non pode facer porque non o hai. Entón, iso serven de moito as actividades e algunhas son máis relevantes que outras e nos facemos o que podemos e isto que facemos lévanos anos facelo. Entón, se a nós nos leva anos facelo e cambiar só, ademais, a un determinado grupo co que realmente vas tendo relación, ou co equipo de dinamización, é un grupo de rapaces nos que sí, que pasas máis horas con eles, fas máis cousas con eles, e ves que van cambiando, hai outros que tampouco das chegado. Entón, sí que, como non cheguen desde outros medios, nunca o imos conseguir. Iso, facemos o que podemos,
pero nos sós non o vamos conseguir. Decir, facemos cousas importantes e podes cambiar podes axudar a determinado número de rapaces, pero hai que chegar desde outros medios, desde a outras idades, e hai que chegar a toda a sociedade. Nós a toda a sociedade non podemos chegar. Independentemente de que levemos, Bernardo leve non sei cantas temporadas coa radio, nosotros levemos non sei cantos anos coa revista, non sei cantos anos cos cartéis das letras galegas, non sei cantos anos facendo recitais, facendo colaborando con tamén colaboramos co equipo de fútbol coa Sociedade Deportiva de Burela, con outros agentes sociais. Segue sendo unha contorna moi pequena. É dicir, ten que haber algo maior. Ten que haber algo maior que axude a iso. Non parece que así a nivel social o que notas ou que a xente nota é que non parece que se estea facendo moito en contra. Parece que non se está facendo moito en contra, pero non facer nada é facer moito en contra. Vale, non facer nada é facer moito en contra. É como unha resistencia pasiva e ilo deixando morrer. Ilo deixando morrer sen levantar moitas vexigas, sen facer nada, deixalo morrer pouco a pouco. Parece que é o que está pasando, non? Entón, o non ter vontade de cambiar iso, pois xa é suficientemente prexudicial para o galego. O non ter a vontade para cambiarlo. Entón, bueno, pois o que pediríamos desde aquí sería, pois iso, que houvese esa vontade, que claro, pois é complicado. Pero, perdón un segundo, realmente esta necesidade de cultura de tan poder ser en galego, sobre todo enfocado a neofalantes, non? Porque creo eu que os rapaces e rapazas que xa van en Burela ou aquí en Rianxo, que xa son galegofalantes, é como que xa teñen asumido que igual non poden ir tanto cine en galego, pero dalles igual, porque a súa vida xa é toda na casa en galego, cos amigos en galego. Ou como vedes iso? Non, esa non é toda a vida. É dicir, seguimos tendo os ámbitos, como se dixéramos, informais para o galego e os ámbitos formais para o castelán. E iso non soluciona nada. É dicir, seguimos tendo o galego como unha lingua de andar pola casa e o castelán como unha lingua de cultura. Entón, non, o galego ten que estar na cultura en todos os ámbitos. E non só na cultura, é dicir, en todos os medios. É dicir, os ámbitos da normalización lingüística non son só os ámbitos da cultura nin o ámbito educativo, está claro. É dicir, é o ámbito sanitario, o ámbito xudicial, o ámbito dos medios de comunicación, e todo iso tens que poder facer a túa vida en galego e non podes facela de momento. Aí seguimos, pero peor, porque ni siquiera, como alguén dixo antes, hai campañas, non? Con respecto ao que ti decías, a ver, promóvense actitudes, pero non comportamentos. É dicir, non se poden derrubar os prexuízos se non hai un comportamento activo. Non se pode construir unha conciencia lingüística sen un... Eso implica un comportamento. Vale, actitude, eu quero moito o galego, que bonito o gallego. Pero iso require algo detrás diso. Iso é o que falla, iso é o que hai que construir. E como ti dis, sós e soas non podemos. Eu creo que agora temos unha oportunidade maravillosa. A maior parte do noso alumnado, se declara ecoloxista, feminista, ecofeminista ainda non, pero chegará, pois ecolingüista. Entón, xuntámoslo todo, porque todo está xunto, todo está imbrincado, non? Entón, vayamos por aí, e vayamos por aí o libro do que falaba Pilar, que se presentou en Ames outro día, Plurilingüismo Inclusivo, vai nesa liña que empezara a coordinadora de equipos de normalización e dinamización da lingua galega en 2009, que era esa liña de plurilingüismo inclusivo non excluinte contra o trilingüismo, a aparición do inglés no decreto de 2010, como se fora unha das linguas da nosa sociedade. Entón, xustamente, cando Europa quere recortar
ese darwinismo lingüístico imposto polas linguas hexemónicas, especialmente como lingua comodín mundial do inglés, e alenta naquela altura as segundas linguas estranxeiras para frear un pouco iso, resulta que non, nos aquí vamos a darlle máis forza a esas linguas bueno, pues contra ese darwinismo lingüístico, como di o libro ese, ecolingüismo. Vayamos por aí, vayamos, pero empecemos polo propio, porque non se pode ser plurilingüe de ninguna maneira sen respetar a multiculturalidade. Eso non existe. Se queremos a paz mundial, temos que empezar a ser plurilingües. Temos que empezar por ser plurilingües. Se queremos o diálogo, se queremos o respeto polo outro, polos povos, polas identidades diversas, temos que empezar a ser plurilingües. Ese é o verdadeiro plurilingüismo. O que leva non só competencia, senón tamén identidades. Esa é a cuestión. Entón, plurilingüismo desde onde? Desde o galego. Pero eso, en paz descanse, decía o Agustín Fernández Paz hai moito tempo naquelas xornadas da coordinadora. Bueno, iso. A identidade se cadra forxase máis a través da emotividade ou dos afectos máis que a través de actividades formais, educativas e tal. Claro. A transmisión, claro, o sea, sí. O vínculo emocional a través da xeración, non? O sea, ser quen de valoralo e percibilo dende os teus avós, falar con eles e ver que eles son os que che levan transmitindo. Bueno, non sei, se cadra esa emoción, o que non sei como conseguila, ou como traballala, non? Porque socialmente, como dixestes antes, perdémola aí nunha xeración. E como a perdemos aí, agora vemos que a escola non pode se non hai algo, se a sociedade en xeral non recupera iso que se perdeu. Entón, é necesario, porque nós non vamos transmitir eso que ti dices, ese cariño, ese afecto, ese respeto polo que fixeron os que nos precederon, non? Eso, e é moi importante, claro que sí, poñer en valor todo iso. Hai esas as aulas de sociolingüística, cando che contan a historia do galego que decíades antes, non sei que non comentaba, que parece que é a única lingua que ten historia o galego, porque sempre foron problemas e levamos en loita non sei cantos séculos, non? Sí, pero ao final iso sí que crea un pouso, vale que sí que é para defendelo, non? Que parece que os colles porque o teño que defender, que anardolas a bandeira de... Pero iso calla moito, e se aínda tes na túa familia, eres quen de percibir dos teus avós, de tíos avós, ou dos que quedan, que viviron nas súas carnes esa persecución indirecta, non? Por dicirlo así, ou ese asoballamento. Pois tamén aí enganchas, non? Aí enganchas a emoción de eu tiña aquí a quen lle daban como... Non sei, conseguir transmitir eso a recuperalo pode ser... Bueno, hai un camiño neste momento que a música galega actual, non sei se vos dades conta, de que debe ser a única lingua que todos os grupos teñen unha canción pola lingua. O sea, é que non hai... Sí, é reivindicativo. É moi reivindicativo. É como se non puidese ser simplemente... Sí, non pode ser... Eso pon en evidencia a nosa anormalidade, non? O sea, non sei... E a mí parece moi fundamental, para mí é un punto de enganche da xente nova. Sí, é certo que na maioría de grupos galegos, xa sexan de rap, de rock, na maioría de grupos galegos, sempre hai algunha, xa sexa máis reivindicativamente, máis bruscamente falando ou máis suavemente falando, sempre hai algunha que fale o de Galicia, ou do galego, ou do que hai que facer co galego, ou do que non le pode facer, ou do que lle están facendo o galego. En todos os grupos. Estáse superando un pouco iso, non? Eu iso percibía, claro, a ver, eu iso percibía máis ao mellor hai 10 anos, no pós-Xabarín, diría eu, ao mellor. Pero eu creo que... Ahora, sí que Roberto, joder, hai 2 días que saiu... No, sigue habendo O Rebelendo Inframundo, como non imos polo Rejo, mira, quer dicir, mesmo ese nome, pois é un... xa é como, sobre todo, creo que se está máis, o que diste, deixando de lado noutro tipo de música en galego, pero sí que no rap, a día de hoxe, sí que, igual, rap, trap, todo este estilo de música urbana, sí que vexo que aínda o tema do galego, de o que se lle fai o galego e o que hai que facer, sí que está moi presente, e de feito, casi diría que cada vez máis. Casi diría que, vamos. Iso non é que a creatividade se mete no conflicto. Sí. Se non hai conflicto, non hai... Exactamente, sí, Se non tiveramos un problema, non habría
Exactamente, exactamente, tú has razón. Perdón, plancha y vida. Xa acabei, perdón. Pero isto que comentades non só ca música, eu, bueno, que traballo no audiovisual, vejo que se espera, é que eu son un youtuber galego. Faz vídeos sobre o galego, faz vídeos sobre a historia de Galicia. Explícame a historia de Galicia. Mira, que non, é que podo falarche de maquillaxe en galego sen ningún problema, non? Eu creo que eso é o que falta no... E na infancia... Sí, dale. Na infancia, para nós, que atendemos pois eso que vos dicía, idades moi temperas, para nós é moi importante analizar o xogo. En que lingua falan cando queren ser eles, non? Pois quero ser determinada persoa, que lingua lle poño? Analizamos tamén moito na escola mediante o xogo dramático, asumes un papel, que lingua elixes para esa persoa? E ao final, pois, nos observamos que, ainda que a maior parte do alumnado é galego falante, xogan castelán. Sí. Xogan en castelán. Noelia Corraste decía, unha das miñas alumnas no vídeo decía, cando creamos un personaxe, a irrealidade facémola en galego. O sea, en galego. En castelán. En castelán. Incluso, a mí eso deixoume, porque non o pensas, pero é así. Sí, efectivamente. Está vinculado tamén con a idade. Refírome a que se vai ser un personaxe máis maior, tamén relacionan co galego, se vai ser máis novo con castelán, eso tamén pode ser. Eu creo que cando saen da súa realidade diaria, pois queren ser determinados persoaxes, é certo que os seus referentes son en castelán, porque o mundo audiovisual é en castelán. Entón, ti queres ser determinados dibuixos que che gustan e xogas a ser eles e xogas en castelán porque son en castelán. Ti non estás en galego na casa. Entón, aí, aínda que sexa dun xeito implícito, estamos creando identidade a través dos dibuixos. E creo que veremos, e nós falámoslo moitas veces na escola, que algo se está facendo ben cando a infancia empeza a xogar en galego. E entre toda a política lingüística que é esencial. Porque se xa, dende máis cativas e cativos, non xogamos en galego, daí, cando tiramos para arriba, pois, todo vai... Podo, se me permites un segundo, aproveitando xa que sacas tanto as cousas que non saquei no documental. Non, está moi ben, porque hubo moitos temas que se quedaron fora. Eu quería aproveitar que está aquí Esther para preguntarte a ti unha cousa, porque o trío este máxico que abre o documental e tal, que son fantásticos, sí, son fantásticos, comentaban unha cousa, o que pasa que, claro, xa era abrir un territorio completamente novo que quedou fora, que decían que lles molestaba o postureo en galego. O postureo nas redes en galego, como a xente en plan de, imagínate, concurso de leite non sei que, para non sei que en galego e tal, cando ningún, que eu teño vivido nas letras galegas, ningún directivo dos que veñen ali o eventiño falan galego, que en plan de, o sea, como é riquiño galego, pois, entón, eles se queixaban deso. Claro, a miña resposta foi, estamos para escoller, se queren facelo, o sea, guai, pero ti que traballas moito as redes, notas ese postureo e sobre todo que esa xente que se enfade por ese postureo, que a min, por certo, me parece que aporta, vamos, ainda que esa postureo aporta. Sí, evidentemente sí que, sobre todo cando te toca de cerca que coñeces a certa persoa, sabes que fala castelán e demais, e logo fai unha publicación en galego, e ti, jope. Pero tamén é verdad que é o que dices tú, non estamos para escoller, e realmente, o sea, eu recoñezo que teño xulgado a xente que fai eso, pero no fondo eu creo que deberíamos facer un traballo interior e dicir, bueno, pois esta persoa está contribuindo a que o galego este presente nas redes, de alguma maneira, non? Agora, o paso seguinte é que pois use máis alá das redes o galego, non? Pero bueno, que eso tamén está ligado ao tema dos neofalantes, porque os neofalantes tamén reciben moito bullying, en plan, este que era un pijo, non sei que, e agora van falando galego, e fala o mal, non sei que, deixemos a un lado eses prexuizos e tal, e celebremos que a xente se sume ao galego, esa é a miña opinión, vaya. Sí, unha das últimas traballos que fixemos en clase en segundo bacharelato este ano foi eso, cos neogalegos e neogalegas. Precisamente por eso, porque eu coincido con vos, non estamos para desbotar nada, pero si é certo que ese grupo que ti coñeciches ben, sin oféndelles que utilicen o galego, porque sinten o seu, precisamente, teñen
é a súa identidade e sinten que manosean esa identidade, sinten que a están deturpando de alguna maneira, non? Que a están ensuciando, porque postureo e non a utilizan con respeto. Eu, por iso, a ver, entendo os aéreos, non defendo que se faga iso porque evidentemente entón pobre de nós convertémonos nunha aldea gala, vamos, seguro, en perigo de extinción. Non nos queda máis remedio que seguir fomentando novos falantes. Ben vida a lofonía. E iso sobre todo por desde tamén desde os centros, non? Que Sí, eu, vamos, que é onde poden nacer os novos falantes e onde se pode evitar pois ese bullying que digo eu de agora falas galego, non sei que. Sí, eso é que forma parte de derrubar, é un dos prexuizos que hai que derrubar, neos e paleos, e que todo eso está aí, sí. Claro. Xa levamos unha hora, non sei se antes de rematar alguén quere facer alguna pregunta ou vos aquí unha reflexión ou algo para darlle así un peche á charla. Eu creo que a reflexión xa está feita, non? É dicir, máis claro non o podemos decir. Que nos facemos o que podemos desde os centros educativos, pero que isto é algo máis grande. Que é algo no que hai que incidir desde todos os ámbitos da sociedade e non só desde o ámbito educativo. E nós podemos ter ideas na nosa cabeza como equipos e como equipo docente, a ver, imos pensar que podemos facer o curso que ven, de que maneira podemos mellorar isto, temos en conta os datos e como podemos actuar, podemos, pero ten que haber unha vontade política para cambiar as cousas. Do que falabades antes, en Burela, o programa de radio chamase Proxecto Neo, precisamente porque se entrevistan a neofalantes e ponse en valor que utilicen o galego, non? Pero eu podo poñer o exemplo mesmo da miña filla, que lle dicía o meu compañeiro Bernardo que con 4 anos eu estaba preocupadísima, porque que na casa non ia falar castelán a ninguén, en toda a familia ninguén falaba castelán, a profesora falaba lle galego, penso que todos os seus compañeros, excepto o mellor un, máximo 2, falaban todos galego, e ela falaba castelán para xogar, porque os debuxos estaban en castelán. Entón, claro, ti podes ter un sistema educativo que incida no galego, porque ademais debemos incidir, porque ademais debemos facer inmersión lingüística en galego, porque toda a inmersión exterior está en castelán, e non nos poden acusar de que estamos facendo inmersión lingüística, de que estamos usando só galego, porque esa porcentaxe de 5 horas, 6 horas que están non é o 100% da súa vida, e no resto da súa vida xa teñen todo o castelán que lles fai falta moito máis que galego. Entón, se unha nena de 4 anos que ten todo o seu contorno en galego xoga en castelán, cambiamos a familia, cambiamos o sistema educativo, non, temos que cambiar a outra cousa. Sí. En calquera caso, ainda que non é suficiente o que se fai desde os centros escolares, tamén imos celebrar o que conseguides, non? Porque tamén diso vai o documental, non? De que se non fora por vos, entón apaga e vámonos, non? Sí. A ver, é moito traballo sen respaldo, sen recursos, sen tempos, sen cartos, cada vez menos. Eu parece que estou aquí poñendo... Pero é certo, non temos espazos, non temos horas de reunión, sobrevivimos á pandemia sen poder estar xuntos ni facendo cousas, non sei nin como fixemos iso. A ver, que realmente é voluntarismo. Iso dentro do sistema educativo sí que se nota cada vez menos, é dicir, cada vez temos menos tempo, non nos poñen horas para reunirnos, para o equipo de dinamización non hai prácticamente horas, é dicir, ten unha persoa que é a coordinadora horas, pero o resto poderánlle dar, como cada vez reducen tamén máis o profesorado, pois poderánlle dar a un ou a dous ou a tal, pero todo o mundo que está no equipo non che coinciden as horas con todo o resto do profesorado que está dentro do equipo, nin che coinciden as horas co alumnado. Onde reunirnos nunca tivemos. Dotación para a radio nunca houve, e así sucesivamente. Entón, é dicir, pois non sei, loitar contra os elementos, porque, é dicir, se polo menos tivéramos horas para reunirnos, pois máis traballo podíamos facer. Despois, claro, se non tes horas para reunir,
reunirte isto xa é unha cuestión de vontade, de que ti queiras dedicar o teu tempo a isto. É a única opción que che queda, dedicar o teu tempo a isto se queres facer algo, porque no tempo que che dan, se é que che dan, non che serve para nada. É dicir, tens que botar un montón de horas facendo estas cousas que queres facer. E falas porque queres, non porque che dean horas, nin porque che dean tempo para reunirte, nin para nada. Iso falan no que sería o teu tempo, que ao final non tens tempo. Dedícalo, menos mal que o dedicas ao que che gusta facer, porque parece que ao final é unha cuestión de vocación, como se só fora unha cuestión de vocación, dedicarlle horas ao fomento do uso do galego, cando teóricamente hai uns equipos de dinamización dentro do sistema educativo que deberían de estar dotados desas horas de recursos. Sí, bueno, pois danche uns cartos que nin sequera coinciden, como dicías antes, co curso escolar, coinciden co ano, que nosotros empezamos en setembro, non empezamos en xaneiro, entón iso xa é tamén un pouco complicar as cousas. Entón, sí, claro que temos cousas que pedir desde dentro do sistema educativo, pero ímolas solucionando con vontade. Que pasa? Esa vontade xa fora xa nin a hai, nin a notas. Listo, entón, que xa non hai máis tempo, máis que nada. Gracias a todos.